yo le dije, os pongo una condición. Yo no vengo al fútbol de tercera división para estar aquí, vengo para ir a primera. A veces, para facer o que chegaron de indicar, estes que ser un pouco ditador. E iso acepto que me digan que era un pouco ditador, porque cando deixei de ser ditador fomos a tomar polo saco, non? O fútbol son 4 conceptos, non? Máximo 7 conceptos. Tampouco é tan difícil. Eu teño que reconocer que non son forofo. Nunca o fun. Non fun forofo nin do Compostela. Eu facía as cousas porque me gustaba facelas ben. O que eu nunca librei ben é que é certa xente que con tal de desfacerte fai o que sea, non? Era unha persona especial. A labor que fixo el como presidente do Compostela foi unha labor grandiosa. Unha cidade pequena, chegáramos á primeira división, codeáranos con equipos grandes, impensable para o Compostela, non? E aquí non me gusta ser modesto porque... Negociar con el os novos contratos e tal, como íbamos ascendendo de categoría, sempre eran moi complicados. Conseguir tantos éxitos en tan pouco tempo realmente casi era un milagre do apóstolo. Cando Xosé María Caneda, presidente da época gloriosa da S de Compostela, colleu o club santiagués, o ascensor só tiña unha dirección, a de subida. Primeiro pasou de terceira a segunda B. Se non ascenderamos con este equipo era un fracaso total, porque é unha plantilla de segunda B completa. Excelente ambiente o que se viviu este serán no Estadio Santa Isabel de Santiago de Compostela para recibir o Badaxoz, o rival co que se tiña que dilucidar un dos postos de ascenso a segunda división. Despois ascendeu á categoría de prata no vello Santa Isabel. Campo de 3.000 personas, meter 12.000 personas, non, aquilo foi terrorífico, foi impresionante. Que todos Dios disfrute por los momentos de gloria son poucos, e os poucos que hai que aproveitar. Para presenciar este terceiro definitivo... Por último, tocou o ceo, a categoría de ouro no xa mítico partido celebrado no vetusto Carlos Tartiere. Que me dixo Ruiz Mateos, José María, vos podedes ascender po ano, pero nós non podemos descender este ano, porque me xogo 5 ou 6 mil millóns de pesetas. Eu dou 8.000 millóns de pesetas, 500 hoxe. E 500 mañán e vos perdedes 3-0. Atención, e chega o gol do Compostela. José, non hai fora de xogo, tira José. E de repente chegou a promoción esta, subo Compostela, un equipo doméstico, familiar, querido en toda Galicia, e foi especial, hai que vivilo. Culminouse a fazaña, o fito histórico, a Sociedade Deportiva Compostela na primeira división. Todo en tan só 4 anos, sempre co mesmo temoeiro, Fernando Castro Santos. O Compostela convértese en Compos. Caneda foi o comandante que o transportou á Liga das Estrelas. Coincidiron moitas cousas. Un presidente coas ideas moi claras, un presidente con moita personalidade, un grupo de traballo moi bo, xogadores con moita fame, futbolistas que viñan derrotados de outros lugares, formouse unha familia en torno a ese equipo.
A estrea do Compos na división máis grande foi agónica. Salvou a categoría no derradeiro partido. O corazón de Caneda non aguantou tanta tensión. Nesa temporada acabou a misión de Castro Santos no Compostela. A relación co presidente Caneda deixou unha profunda pegada. Para min foi o mellor entrenador que tuve en todos os tiempos e o mellor amigo, porque non hai nadie que te chame despois. O único é Fernando. O Compos desapareceu porque nos separamos. E digo, joder, digo absolutamente convencido. Na temporada seguinte cambiou de adestrador. A intuición de Caneda, a súa arma secreta, puxo os ollos nun adestrador moderno e emerxente que facía carreira en Segunda B, Fernando Vázquez. Ese Compos arrubiou o Dépor. Derrotou o Barça de Johan Cruyff. Atención a Criso que pisa área, o recorte, o lanzamento, ¡gol! A desesperación a faciana de Johan Cruyff. Ao final da primeira volta explorou o seu teito o ser subcampión de inverno por detrás do futuro campión, o Atlético de Madrid. Miraba o potencial que tiñan os demais, miraba o potencial que tiña eu e dicía, eu podo chegar, podo ganar. Eu sabía que podía ser incluso campeón de Liga. Caneda acabou por ocupar un sitio no fútbol profesional. As súas posicións creáronlle a enemizade doutro ser volcánico, Jesús Gil, que acabou por entrar en erupción. Yo te digo cuando quieras. Te digo cuando quieras. No tengo nadie aquí de momento. Cuando quieras. E dicía eu, será posible que sean tan animales? Hijo de puta, Que pensen a un tipo de aldea bregao como eu, acostumbrado a pasar as canutas, que me poden meter medo dicíndome que non vaya a Madrid. A los votantes de Marbella. Han insultado a toda la gente de Marbella, el hijo puta este. ¡Eres un maldito cobarde! ¡Sal aquí conmigo! ¡Sí, que yo vienes con tres espaldas, hombre! ¡Déjame que estoy yo solo! Yo estoy yo solo aquí, hombre. Por favor. Quedaban aínda 2 temporadas de Viño e Rosas que remataron nunha fatal promoción fronte ao Villarreal. Aquela eliminatoria eu sabía que a tiñamos cruda. Sabía que tiñamos cruda polo diñeiro que se manejaba de compra de voluntades, non? Eu sabía que tiñan incentivado e primado ao porteiro e máis a pena, non? O Compos despediuse da primeira división iniciando o camiño aos infernos. Centro de Alberto, deixou conxelado o estadio de San Lázaro e acaba de marcar o Villarreal. Donde realmente se ve un presidente es cuando las cosas van mal. Y lo único que fui a levantar ánimos a los jugadores, que es difícil levantar ánimos.
Lloraban mucha gente de aquí, empleados del club. No, desde ningún punto ha merecido. O que pasa que digo unha vez máis, os continuos abusos de certos árbitros e dos comités de competición que abusaron completamente do Compostela, creo que non teñen parangón no fútbol español, porque non sabían como taparle a boca a Caneda e foron a polo Compostela. Caneda non puido frear a caída. Un dos puntos sempre presente no seu ideario. As contas saneadas, os pagos ao día, pasaron á historia. En torno a los 500 millones de pesetas, los cuales con unas ventas y los terrenos se podía quedar entre los 250, una cosa así. O Compostela, como outros tantos equipos que visitaron a Liga das Estrelas, acabou na extinción. Tiña que haber un chivo expiatorio, un escarmento no fútbol español, e aí se cebaron os xuicios con Compostela, porque non é normal, porque o Compostela debendo 800 millóns de pesetas, resulta que temos que facer un aval de 2.300, cando hai equipos en España que deben 40.000 millóns de pesetas, nin teñen capital social. Caneda, antes de entregalo definitivamente, aínda faría algún truco de maxia para impedir a desaparición do nome do club, SD Compostela. Que yo no voy a dejar que muera el equipo, y yo, si estoy hoy aquí, es para intentar que la historia del club, esa sala de trofeos, no muera. Voy a ir a la subasta. En Santiago la política pues le importa un rábano el deporte y que nunca van a reflotar nada. Eu querolle moito a miña familia por encima de todo. E logo despois o Compostela quero moito. El tiña unha gran necesidade de voltar ao Compos. No Solpor a enfermidade acompañouno durante anos. Nunca se rendeu, nin o derradeiro día. Loitar, soñar estaba no seu ADN, o propio dun inventor. O propio de Caneda, o inventor do Compos.